O Concello de Outes segue a divulgar o seu patrimonio a través de distintos roteiros. Rematadas as andainas de verán, oferta outras 4 rutas polas parroquias de San Cosme, Cando, Santo Ourente e Tarás. Van a ser 4 rutas separadas en 2 semanas, cada 2 semanas. Sairán todas o domingo ás 9 da mañán dos diferentes puntos de encontro. A primeira será pola parroquia de San Cosme, a segunda por Cando, a zona de sairase da igrexa parroquial de Cando, de San Tirso, irase ata a Catedral da Electricidade, na que movamos algo os marcos do Concello. Despois, a terceira será por a parroquia de Santo Ourente, pola zona do Castro e as capelas de Santo Ourente, e remataremos o domingo 20 de outubro na parroquia de Tarás. Iremos a Santa Lucía por Entins. Desenvolveránse os domingos con frecuencia bisemanal. Son rutas de baixa dificultade, todas elas por baixo dos 10 kilómetros. Son rutas guiadas que pode facer calquera porque teñen un recorridos de aproximadamente 7 ou 8 kilómetros, non teñen unha duración longa, fan separadas para ir explicando cada un dos recursos patrimoniales polos que se pasan. Para participar é preciso inscribirse o luns anterior á celebración de cada unha das rutas.